Xa podes solicitar o bono impulso da Deputación. Se tes máis de 18 anos e resides ou estás empadroado nalgún concello da provincia, podes obter un destes bonos desconto de 30 euros para gastar na hostalaría, comercio ou no sector servizos do teu concello, aqueles identificados coa etiqueta do impulso. Como podes solicitalo? Cubre o formulario de inscripción que poderás presentar ata o 21 de xuño no rexistro da Deputación ou nalgún rexistro público. Pode ser o do teu concello ou da oficina de correos. Tamén podes presentalo de xeito digital a través da sede electrónica provincial. Só se pode solicitar un bono por persoa e repartiránse por orde de presentación. Recibirás o teu no domicilio, xunto á listaxe de establecementos onde poderás canxealo ata o 31 de agosto en compras superiores a 60 euros de calquera produto ou servizo, agás bebidas alcohólicas non alimentarias, tabaco e loterías.